Bueno, a pesar de que o interés mediático parece ser que está nas eleccións fundamentalmente, pero a realidade é que o tempo pasa, o deadline do futuro das empresas electrointensivas galegas está aí, o 30 de xuño, e non se pode esperar. Por iso, En Marea sigue a facer o seu traballo, segue a facer propostas que en este momento son propostas de emerxencia. As medidas anunciadas polo Goberno no anterior Consello de Ministros de que iba a dotar as axudas por custos indirectos de dereitos de emisión de CO2 por valor de 200 millóns de euros que autoriza a Unión Europea, é unha boa noticia. O que hai que facer agora é implementala de maneira inmediata. Hai que implementala de maneira inmediata porque, senón, as empresas que están ofertando para dar unha saída fundamentalmente a Alcoa, pero tamén ao resto de empresas electrointensivas galegas, como tamén Alcoa, San Cibrao, Celsa, Megasa, etc., non poden esperar. Xogámonos miles e miles de postos de traballo, e no caso máis dramático do norte de Lugo, donde desaparecería prácticamente toda a economía da zona e o 30% do PIB da provincia de Lugo. Por elo, vemos como unha boa medida implementar estes 200 millóns por os dereitos de emisión de CO2, unha cantidad similar pola interrumpibilidade, que En Marea plantexa que ten que seguir adiante, o sea, cada vez vai ser máis imprescindible, sendo un servicio verdadeiramente un servicio de atención á demanda, o sea, cando máis se incremente a produción de orixe renovable, que é unha produción non totalmente medible, non totalmente programable, vai ser máis imprescindible a posibilidade de xestionar a demanda a través da interrumpibilidade. As manifestacións da Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia de que isto podría ser unha axuda de Estado son totalmente infundadas. Estas axudas, por o importe que agora se está plantexando en torno dos 200 millóns de euros, é o que se está plantexando na maioría de países europeos que a teñen implementada e nunca tivo ningún problema de aprobación pola parte da Unión Europea, con lo cual isto hai que dotalo e hai que seguir desenvolvendo con moitas maiores certidumes, con moita maior organización, pero é imprescindible. Bueno, todo isto supone 400 millóns de euros que faría que os 43 teravatios hora, o sea, os 43 millóns de megavatios hora que consume a industria electrointensiva baixaran en torno aos 9,3 euros o megavatio hora. Isto deixaría o prezo final, tendo en conta que o pool diario está normalmente entre os 60 e os 64 euros megavatio hora, en un entorno entre os 50 e os 54 euros megavatio hora. Moi lonxe dos prezos que estas industrias teñen en Francia, que en torno aos 42 euros, Alemania 40, e xa non digamos Noruega, que está no entorno dos 32 euros. Este diferencial, xa digo, do entorno entre os 14 e os 20 euros por megavatio hora, suponlle as electrointensivas españolas unhas perdas de máis de 500 millóns de euros ao ano que as fai totalmente inviables. Para iso, hai que reaccionar de maneira inmediata. Evidentemente, hai que facer moitas cousas. O Goberno o explicitou, hai que facer moitos cambios no sector eléctrico, pero agora hai que facer unha cousa de emerxencia. E unha cousa de emerxencia que xa está aprobada pola Unión Europea e que, en concreto, se aplica en Francia ca tarifa AREN. En Marea fai unha proposta similar, non inventa, fai unha proposta similar presente para que pudiera ser aprobada de maneira inmediata pola Unión Europea, tendo en conta que é exactamente igual a que se aplica en Francia, añadindo en Marea lle añade unha H, e por iso lle chama a tarifa AREN-HH, o sea, acceso regulado á enerxía nuclear e hidráulica histórica. Por que a Unión Europea aprobou esta tarifa en Francia? Bueno, pois fundamentalmente porque é unha enerxía con orixe en centrais produtoras que non teñen competencia no mercado, o sea, en España non se van a desenvolver máis centrais nucleares ni máis grandes centrais hidráulicas e que teñen as súas instalacións totalmente amortizadas. Con lo cual, fixar un prezo de referencia sería totalmente factible e, como xa fixo en Francia, a Unión Europea seguro que aproba. Plantexamos que ese prezo sea no entorno dos 40 ou 42
euros megavatio hora como esa en Francia e en Alemania, o que garantiría de maneira indefinida a viabilidade de todas as industrias electrointensivas. Non facelo, e por que non se fai, só ten unha explicación, que regalar do entorno dos 2.000 millóns de euros ao ano ás grandes empresas eléctricas, o que todo o mundo coñece como os beneficios caídos do ceo. Ademais, a produción conxunta das hidráulicas e as nucleares en España é dun total de 87 teravatios hora. Tendo en conta que as electrointensivas consumen 44, sobrarían aínda 43 teravatios hora, 43 millóns de megavatios hora, para poder desenvolver contratos deste tipo a longo prazo. Nos os establecemos en 10 anos para os circuitos pechados de distribución de outros sectores como o automóbil ou o naval, que incrementarían moitísimo a súa competitividade, estes sectores tan decisivos para Galicia con estas tarifas, e tamén para dar servizo en condicións económicas moito máis asequibles a todos os fogares vulnerables do Estado español e tamén os de Galicia. Por iso, En Marea fai esta proposición ao Parlamento de Galicia para que se traslade de maneira inmediata ao Goberno do Estado, que se poña en marcha a tarifa AREN-HH e se plantese un prezo fixo por 10 anos do entorno dos 40-42 euros megavatio hora. Tendo en conta que o prezo medio da produción nuclear está no entorno dos 20-24 euros, e a produción hidráulica todavía moi por debaixo, do entorno dos 12-14 euros, as eléctricas seguirían tendo unos beneficios fabulosos e, de maneira proporcional, as industrias terían futuro, non só as electrointensivas, como comentaba, senón tamén o resto de sectores industriales consumidores de enerxía e os fogares que necesitan chegar a final de mes cunha tarifa máis sustentable, máis asumible e non os prezos desmesurados que estamos tendo que sufrir. Por outra parte, xa digo, podría ser de implantación inmediata porque En Marea conseguiu unha información que non se fixo pública de que o Ministerio de Transición Ecolóxica tiña desenvolto xa un proxecto de lei, un proxecto de Real Decreto Lei no mes de setembro que plantexaba exactamente o que En Marea propoña neste momento. Bueno, pois ese Real Decreto que desenvolveu a ministra de Transición Ecolóxica nunca viu a luz polas presións dos lobbies que apoian as industrias ao oligopolio eléctrico en España. En concreto, pois toda esa recua de políticos, expolíticos, exministros que campan por os seus respetos nos consellos de administración das empresas enerxéticas de maneira moi salientable o señor González e o señor Aznar. Non se pode tolerar que chegue o día 30 de xuño e Alcoa, Coruña, Alcoa, San Cibrao, Celsa, Megasa estén condeadas ao peche. Hai unha solución aceptable pola Unión Europea, xa certificada, e totalmente calquera forza política responsable ten que facer esta exigencia. Esperamos que o Parlamento de Galicia o apoie por unanimidade. O Partido Popular, que está continuamente dicindo que defende todas estas industrias e todos estes miles de postos de traballo, esperamos que vote favorable a unha medida que de aprobarse de maneira inmediata en calquera dos Consellos de Ministros do Goberno en funcións, porque non se pode esperar a constitución do novo Goberno, daría estabilidade e futuro indefinido a todas estas industrias.